feiras. ¿Sí? Vale. Bueno, según vaya, se puede decir en cualquier momento de cortes, ¿no? Vale. Bueno, pues, vale. Bueno, pues nada, joder, gracias por venir, que encantado de que vinieras a ver a presentación do libro. E nada, bueno, vou dividir en tres partes a charla, vale? Eu vou ir de... Hai moitos anos estive nas Tías e fixeron unha ruta, uns arqueólogos, e foron do presente cara atrás. Entón eu vou ir facelo mesmo. Vou ir dende que é a actualidade ata o cerne do libro, o comezo. Entón, pois comento que é a experiencia en Amazon, a verdade, que é moi... no, me gusta moito pola facilidade que che dá para chegar a xente, porque realmente en Amazon é un metino de xeito anónimo e tivo, bueno, bastante repercusión, que me sorprendeu. E ten un apartado no que ti podes ir vendo quen te lee, ¿no? Ti o metes nunha biblioteca e podes ver no momento quen te está lendo. Entón, esa é unha cosa que, que en un momento me deu, porque un día mirei 3 ou 4 veces e dixen, pero que moitará. Entón, como que ten esa parte de que en tempo real podes saber todo, igual que YouTube, que teño algunhas cosas subidas en YouTube, podes saberlo. Entón, realmente eso te acaba viciando. É como... Ten esa parte mala e ten esa parte boa que foi a repercusión de chegar a número 1, que realmente é unha cosa que lle dou a anécdota, pero que tivo moita repercusión no meu alrededor. Chegar a ser número 1, sair no xornal, a miña nai llamando a todo o mundo, cando non lle dera moita importancia que escribir un libro. Deulle a que fora número 1, deulle a importancia a eses medios, deulle a importancia a Amazon, realmente, que soa moi potente ser número 1 en Amazon, ser en ocultismo a nivel estatal, é como, entón é a repercusión realmente que a obra non é o centro da obra, senón a repercusión da obra. É como cando tiras unha pedriña, a pedriña vai para baixo e as ondas se van facendo cada vez. Entón, xa dicen a xente que me coñece, realmente, persoas cos que non falaba dende o colexio, dende que tiña 11, 12, 13 anos, me estaban escribindo dándome a noraboa como se fora, o sea, como unha... O sea, como un gran logro, que sí que é o que pasa, que eu teño a sensación esta do impostor continuamente. Todas as obras que fago é como, non acabo de sentilas como que fora unha gran obra, e, sen embargo, non me sinto como un gran escritor, como escritor, e, sen embargo, o libro sí que considero que hoy son bastante lector, sí que considero un moi bo libro. Con respecto a Amazon tamén, está ao punto de que te poñen estreliñas nas valoracións. Entón, todas as valoracións que estaba eran algunhas de xente coñecida, outros de descoñecidos. Entón, aos descoñecidos sí que lle daba moito valor, realmente. O sea, que alguén me diera 5 estrelas, pero non lle daba todo o valor que poidera ter, en plan, bueno, me poñen 5 estrelas, como... E, sen embargo, me puxeron unha estrela. Sí que teño que recoñecer que me puxeron a peor valoración, sí que me foi aí unha media hora, 40 minutos, que dixen, joder, pero a que se debeu isto? Entón, nada, o de Amazon, o que é, unha vez que está creada a obra, pois te leva realmente a unha realidade. A mí o que me gusta escribir, estar ali escribindo, e, sen embargo, poñeron nunha plataforma tan dinámica, te leva a que realmente te obsesiones por cousas que realmente son secundarias e que se volven principais, realmente, o que opina a xente de ti, o que sair no xornal, como cousas que realmente non deberías dar tanta importancia, porque se gusta escribir, pois se volven como moi principais. Quen te está lendo nese momento? Cantas páxinas lees? En plan, non sei, é como así un pouco unha realidade. E nada, bueno, de que chegar a ser número 1 e todo isto, pois sí que vendeu bastante, realmente, mirando as ventas de libros en galego. Está en galego e en castelán, pero traducina para que a poidera ter un pouco máis de
chegar a máis xente. Pero realmente vendo as cifras en galego, pois vendeu moi ben, que era algo que non esperaba. E despois, pois, indo para atrás, pois como comezou o proxecto. Este era un libro que tiña abandonado, había uns anos, cando chegou a pandemia, decidí traducilo. Estaba xa o texto acabado, quedara aí, en concursos non fora premiado, as editoriais non me contestaran, e a miña parella Alba decidiu, dixo, por que non retomas eso? Entón o primeiro que fixen foi traducilo, que me levou bastante tempo traducilo, e foi así bastante complicado traducilo, porque a veces sí que usaba o traductor online para algúns párrafos que tiña claros, pero moitas veces o ia traducindo e realmente foi un traballo super difícil. Un traballo super difícil, claro, non profesional nese sentido. A novela en galego está super profesional, en castelán está ben, pero non é unha traducción que poida decir profesional, porque realmente é un traballo totalmente diferente o que pode ser escribir. E a miña parella Alba sempre apostou moitísimo por esta novela. Gustoulle moito, realmente todas as persoas que a leron sempre me deron moi boas críticas. Algo que tampouco que eu sabía que era bo libro, pero non o reflectía como que fora bo escritor, senón como que a novela era boa. Sempre esa... E nada, comezamos a maquetala durante esa época, no que é a pandemia. Seguimos coa maquetación, que foi unha tarefa super longa de aprendizaje. En ese proceso de telo maquetado, Alba e máis eu xa estaba embarazada, tivemos un fillo, o cal pois foi, bueno, se quedou un tempo un pouco aparte, e despois volveu outra vez a aparecer o que é a maquetación, e en xaneiro acabamos de subila. E así, e despois, nada, vou falar agora un poquinho do que é a estrutura do libro. Hai un escritor que di que as primeiras 1000 páxinas non falan dunha nova historia, senón que as primeiras 1000 páxinas que todo escritor escribe son sobre sí mesmo, sobre un tema que lle gusta, sobre el, sobre as súas necesidades, o que sexa. Para min esta novela, levou uns cantos anos escribila, foi unha novela de aprendizaxe, de realmente de descubrir que tipo de textos quería escribir. De feito, a reescribín 3 veces. Non me gustaba como estaba escrita, cambiaba o narrador constantemente e non me sentía nunca identificado co que era o narrador, cos nomes que escollía non me gustaban, chamarle a un tipo Juan, pois xa non me gustaba, ou era como... non me identificaba. Entón, refixena 3 veces, e cando xa me gustaba como estaba no ordenador, xa estaba máis ou menos o texto traballado. Unha noite estaba co ordenador, canseime de escribir, e puseme ver unha película que era Viernes 13, 3. Estaba no salón, collín o ordenador para ir para a cama, para seguir vendo a peli, e nese proceso caeu o meu ordenador, estando en marcha, e perdín todo o que esta novela perdina. Só me quedou o papel. Entón, tiven que volver a reescribila por cuarta vez, cambiando, modificando bastantes cousas outra vez, e esa cuarta versión é a que atopades aquí. En todo ese tempo, pois fun cambiando, quitando cousas, porque eu me basaba nun diario, que despois falarei dele. Entón, fun collendo cousas, sacando, e nese tempo, os libros que fun lendo foronme influenciando como lector, como escritor. Entón, cando vía algunha idea que me gustaba moito, pois a mimetizaba como miña, porque considero que é unha novela na que eu estaba aprendendo que tipo de escritor quería ser. Esta é a cuarta novela, a primeira, que acabo de unha maneira que me gustaba, realmente a partir de escribir esta, fun escribindo varias cousas máis, novelas, bueno, de 120, 130 páxinas, tampouco super longas, pero sí que fun escribindo a partir de eso. E bueno, non sei se coñecedes o libro de Fernando Arrabal que se chama La torre herida por el rayo, que, bueno, é unha novela sobre xadrez, e comeza cunha carta de tarot
que es la torre herida por el rayo, decidí coller esa estructura para comenzar, que é chamarlle a lúa oveda polo mundo. E busquei a carta, é un esoterista e matemático ruso de antes da Unión Soviética. Fixe un libro interpretando todas as cartas do tarot. Entón, a miña idea, xa teño a segunda parte casi escrita, é facer unha serie sobre, en plan, homenaxe, porque me gustou moito esa estructura de la torre herida por... Bueno, gustame moito que fai a Raval en sí, pero bueno, esa novela gustoume moito, e facer unha serie basada nesas cartas do tarot e en outras partes da estructura, e basándome no tipo de narrador. Entón, todo o que fun mimetizando como lector foime influenciando. Durante esa época tamén collín uns antigos estudios de... Bueno, fixen Humanidades, non acabei, en Lugo, e uns libros antigos que tiña de filosofía, e decidín comezar así o libro. Bueno, que tampouco é miña esta frase, se vos me permitides. E comeza o libro. Seica é únicamente o sufrimento da víctima o que nos impresiona. Non, o profundo e sinistro non se comprende por si mesmo se solamente coñecemos a historia dos comportamentos externos, senón que somos nós os que proxectamos dende unha experiencia o que está no noso interior. Isto o lía Wittgenstein, un filósofo austríaco ou alemán, non sei exactamente agora, cando daba clases, creo que en Harvard. Entón, claro, eu cando lía isto, realmente con este libro estaba proxectando sobre todos os persoaxes a miña propia visión, e realmente o que quería transmitir era unha visión moi interna miña, como vía eu o que sucedía aquí. Entón, era o que quería transmitir o lector. Quería que o lector, como se eu lle estivera contando a historia, outra vez. Non quería que cada lector se puidera quedar co que eu lle contaba, e que cada persoa diferente poidera meter os seus matices ou atopar os seus matices neste relato. Esta historia conteina durante un par de anos antes, cando estaba escribindo, conteina continuamente. A mí gustame moito viaxar, e me lembro, por exemplo, que nun sitio que se chama Taman Negara, en Malasia, le contei unha rapaza que era alemana, contei a uns amigos cos que fixen unha viaxe a Brasil, e contaba a historia, para ver a reacción que tiña sobre como podía enganchar, que puntos enganchaban, que era o que eu non poñía matiz e a xente quería saber máis. E sobre esa historia, contar, foi como eu fun seleccionando o tipo de narrador, o que quería contar, e o que realmente a min me desacougaba o por que eu quería contar esta historia. Porque non é casualidade que esta para a primeira historia que eu acabo. Entón fun contando a historia, e cando lín esta frase de Wittgenstein, sentime moi identificado. Eu o que quería, o que buscaba con este libro, era que cada persoa pudera buscar os seus matices dentro da historia. Que cada un dixera, joder, esto a mí me toca, esto a mí, o sea, eu mesmo quería buscar eses matices dentro da historia. Cal era a historia que realmente eu quería contar? Quería facer con este libro unha denuncia, quería facer con este libro, simplemente quería ser escritor, quería escribir, quería dedicarme a algo que crear, quería acabar a historia ou non a quería acabar. Entón, esa frase para min de inicio ten moito significado no sentido de que non é algo externo, senón eu quería transmitir dende o que me tocaba a min ás persoas. E por último, as primeiras páxinas explicadas, pois a lúa oveda polo mundo ten no sentido desa liña que quero facer de historias que me tocan.
hai anos tamén a presentación de cando o Apalpador o recolleu esa historia e a popularizou un profesor de historia de Santiago. E cando eu fun ali, el contaba as historias, diferentes historias, aparte do Apalpador, pois contou varias historias. E unha das que contou é de que un suiz de Sevilla, que o desterraran dali durante os anos 10, 20, durante a ditadura de Espartero, o mandaran para Viana do Bolo. E Viana do Bolo, bueno, é unha caída, ten abaixo ao río, bueno, antes de que fixeran ese encoro, que bueno, entón, e de cando el vivía nunha das partes de arriba, das casas de arriba, e de cando en cando, bueno, despois ten como algunha terrachada, algunha esplanada, e despois sigue caendo, de cando en cando vía, dende a súa xanela, vía como a xente da aldea se reunía para ovear a lúa. Entón, el vía que lle oveaban. E nos seus diarios, que son onde se recolle estas anotacións, el non entendía. Entón, que quiso facer unha conexión coa idade do ferro, o neolítico, bueno, con miles de anos, e dicía, aquí ainda se mantén a idea, é unha terra tan non xana a sociedade, a civilización, e tan conectada coa terra, que ainda lle ovean a lúa. O que realmente estaban facendo era unha foliada, pero el non entendía o que sucedía. Entón, pareceme moi bucólico a historia de ovear a lúa, e realmente esta referencia ancestral traída a historia. E nada, despois, isto un pouco como a estrutura, o libro está dividido en dúas partes, unha en primeira persoa, a meirande parte, 3/4 da historia en primeira persoa, está basada nuns diarios que teño escritos por min, son historias sacadas de aí. E a segunda parte está basada, xa é máis estilística, está máis basada no que é unha estrutura que intento acabar rápido coa novela, entrecomillado rápido, porque vou marcando o tempo en paso rápido. Entón, o lector ten ganas de chegar á seguinte historia. Entón, vou metendo expectativa, taca, ata que vou usando os marcadores temporais de tal maneira que acelera a historia moitísimo. Ata que se ten ganas de acabar. A segunda parte está pensada para que se acabe pronto. E fun cambiando a novela, sobre todo a segunda parte, porque eu metí moitos xogos dentro da novela, non? Entre eles, descubrir o final da novela. O final da novela estaba pensado para que se descubrira 30 ou 40 páxinas antes, non? Era un xogo interno que metí, pero as primeiras persoas que a comenzaron a ler pensaban que era un erro do escritor. O sea, hai varios xogos, e un deles era facerlle saber ao lector como era o final, pero intentando marcar a dúbida de se o acertar ou non. Pero como todo o mundo sabía o final nese momento, non o vían como un xogo, senón como unha cosa que eles descubrían a estrutura interna. Entón, os xogos que funcionan os mantiven, e este xogo, por exemplo, de facerlle o lector descubrir o final antes, pois foi sacado. Despois, espera que me perdo. Vale, todo, bueno, a estrutura así, en dúas partes. E despois o libro, unha das cousas que eu fixen durante moitos anos teatro, e unha das cousas que tive un profesor de teatro que unha das cousas que sempre dicía era por que te vas moi longe para crear acción? O sea, cando facíamos unha improvisación, estábamos aquí e eu me quería ir pois a unha praia moi lonxana, despois a coller un avión e me ia nun tren ao medio de Rusia. Decía, por que te vas tan longe? Todas esas cousas as podes facer aquí, as podes facer dende este sitio, podes imaginar que está esa é a magia da literatura, esa é a magia do teatro, esa é a magia de non ter que viaxar a moitísimos sitios, senón dende aquí podes sentir todo. Entón eu o puxen todo, o situei nunha aldea, e non me quixen sair
desa aldea. Fun aldea, vina, fixen marcadores espaciais na aldea e me prometín a mí mesmo que non se podía sair máis de 100 metros dese marcador temporal, vale? Ao final saín, pero para ir a un sitio en concreto, pero collín o mapa e dicen estos son, pois, 500 metros por 500 metros, dai non me podo sair. Entón, toda esa acción está recollida nesa aldea, que é unha aldea con un nome imaginario, non existe. Entón, sobre esa zona intentei transmitir todas as emocións que eu quería, tanto de amor, de desamor, de odio, e só se sae desos 500 metros cadrados na última escena. Hai unha última escena e esa é o único momento en que te saes. Te saes da acción, acaba o libro. Non tiña sentido, tal como eu escribí e tal como eu vivín esta escritura, saíse dai. Vale, pois isto é como eu escribí o libro e imos seguir para atrás. Non, é nada. Hai anos eu fun a traballar, non, sabedes, algúns, fun de mestre, fun mestre moitos anos en Santiago, e cando comecei de mestre, estaba moi desacogado e non era capaz de dormir. Non era capaz. E esta historia a tiña na cabeza continuamente, a tiven durante semanas, meses, continuamente. E eu me resistía a escribila. Era continuo, o tiña na cabeza, continuamente. Eu dormía bueno, coa miña moza de entón, dormía nun colchón no chan e tiña unha claraboia. Entón, un día, uns paxaros se puxeron aí, pero de madrugada, e comezaron a facer así un ruido, a pasar de arriba a baixo, porque esvaraban. E non daba dormido. Volvíme a dormir e cando me despertei, tiña a convicción de que tiña que escribir esta historia. E comecei a escribir, non sei, escribí ata era ao medio da noite, e ata que se fixo de día estiven escribindo, porque realmente era unha cosa que quería contar, era como como diría Jodorowsky, como unha psicomasia, como algo que tiña que contar. Entón, foi moi catársico o comezo e o final. Realmente foi como... O sea, digo, houve 3 momentos mentre escribía o libro que foron como moi catársicos, non? Foi como un momento cando comecei, que foi esa madrugada en que realmente quería escribir ese libro, quería contar a historia, e que estedes vos escoitándome agora me sorprende. Outro momento foi cando acabei, porque me din conta de que escribira unha cosa que me gustaba moito, que me sorprendía, realmente non sabía se o ia dar acabado como eu quería. E no medio deste proceso, bueno, como sabedes algúns, eu tive un cáncer. E houve un momento en que non sabía se ia poder acabar o libro. Unha das cousas que me motivaba moito era poder volver a escribir e acabar esta historia. Porque era unha das miñas grandes motivacións que tiña naquele entomo de quero acabar este libro. Entón, realmente que estivera ali, sen usar este libro, sen que ninguén coñecera a historia, ou que ninguén a lera, pois era unha cosa que a mí me daba un pouco igual, pero porque xa pasara un tempo, pero a miña parella lle vía moito sentido a que todo, a realmente a darlle un pouco de luz a historia. E nada, que claro, realmente é un pouco... O sea, entendo que é un libro que se sai un pouco das editoriais, a veces, dunha liña editorial e dun tipo de premios que se dan que nun artigo que me fixo, bueno, que non dicen que tiña nada en contra das editoriais nin dos premios, todo o contrario, me encanta. Pero o que sí que lle dicen é que realmente hai X libros que se saen, por exemplo, pois microrelatos en galego, non hai un libro de microrelatos en galego, porque se sae da liña editorial. Non hai unha serie de contos como
como que pode ter Galeano. Non, porque se saen da línea editorial galega, e hai X libros que se saen. E, bueno, e aparte, porque ter que non ten un premio, pois se sae desa línea editorial. Que non, son X cousas as que te levan a estar máis dentro desa línea editorial, claro. Entón, a porcentaxe de persoas que se pode colar fora fora de catálogo, porque é unha cosa que te repite moito, non entra no noso catálogo. As persoas que se poden meter fora de catálogo, pois son moi poucas. E outra opción era eu autoeditalo, pero era moito diñeiro, realmente Amazon é moi cómodo. Entón, Alba viu moito de recuperar a historia, e bueno, eu estou moi contento. Entón, bueno, si agora se corta, si...